A subdelegada do Goberno na Coruña supervisou o avance das obras de rehabilitación do Pazo de Martelo. Rivas tamén participou na Xunta de Seguridade rianxeira e confirmou que é un concello seguro. Esta mañá a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, realizou unha visita institucional ao Concello de Rianxo. Aproveitou a súa estancia no municipio para supervisar xunto ao alcalde Julián Bustelo os avances das obras de rehabilitación do Pazo de Martelo, edificio histórico declarado ben de interese cultural e que alberga a Biblioteca Municipal. Agora estáse rehabilitado grazas ao Programa de Impulso e Rehabilitación de Edificios Públicos PIREP. Bueno, pois estamos a falar dunha inversión de case 1 millón de euros que complementa a mesma inversión do Concello, cuyo obxectivo é pois precisamente o que estamos vendo aquí ás miñas costas, non? A rehabilitación dunha edificación histórica, dun BIC, dun ben de interese cultural, que é o Pazo de Martelo, e no que, bueno, pois froito desa colaboración vamos a conseguir rehabilitar un edificio pois que non se atopaba nas mellores condicións e poñelo ao servizo da veciñanza, bueno, pois ofrecendo o que temos que facer as administracións públicas, non? Mellores servizos para a nosa cidadanía. Ademais de visitar o Pazo de Martelo para coñecer o avance das actuacións, Rivas tamén participou na Xunta Local de Seguridade na que se avaliou a situación de Rianxo. A colaboración entre a Policía Local e a Garda Civil permítenos falar, bueno, pois dunhas tasas de criminalidade que están moi por debaixo da media provincial, moi por debaixo da media autonómica e, por suposto, moi por debaixo da media estatal. Quérese decir que estamos traballando ben cun nivel de resolución de delitos que aumenta progresivamente e, polo tanto, bueno, pois estamos traballando para dar seguridade á veciñanza e para dar seguridade, bueno, pois a este concello, non? E concretou que en Rianxo a taxa de esclarecemento é do 52%, resolvense máis da metade dos delitos. Rivas tamén destacou a violencia de xénero. Que tamén neste concello que está adherido ao sistema Bioxen, bueno, pois permite unha colaboración entre Garda Civil e Policía Local na protección das víctimas de violencia de xénero e, polo tanto, novamente estamos dando pois un mellor servizo, unha mellor calidade no servizo á veciñanza e moi particularmente ás víctimas de violencia de xénero. E resaltou tamén a colaboración entre forzas de seguridade na vaga de roubos que se viviu en Rianxo. Dende o Concello puxérono en coñecemento tanto da Garda Civil como no caso da subdelegación do Goberno e, bueno, pois efectivamente a Garda Civil en colaboración coa Policía Local fai o seu traballo. Creo que nestas cousas ademais de estar pendentes, hai que deixar que as forzas e corpos de seguridade fagan o seu traballo, que de feito fano bastante ben. En este caso, pois conseguiuse pois deter a persoa responsable destes feitos para poñela a disposición xudicial. O alcalde da localidade agradeceu o apoio da subdelegación do Goberno e destacou a importancia de actuar no Pazo de Martelo para rehabilitalo. Máis importante que o Concello de Rianxo está desenvolvendo neste primer momento, máis importante a todos os aspectos, non? Tanto pola súa repercusión, pola súa necesidade tamén, pero tamén dentro do punto de vista económico, non? Un aspecto no que efectivamente o Concello de Rianxo fai unha aportación importante, pero por si só sería imposible levar a bo porto unha actuación destas características. En ese sentido, pois, o Goberno Central está apoiando aos concellos neste sentido, a nós en particular, con estes fondos do PIREP, que nos permiten pois, un edificio que estaba nun estado verdadeiramente malo, pois, recuperalo. As obras avanzan a bo ritmo e xa se completaron os traballos máis complexos. A actuación ronda os 2 millóns de euros e permitirá mellorar a accesibilidade ao inmoble coa instalación dun ascensor, acabar cos problemas de filtracións grazas á substitución da cuberta, recuperar a fachada tradicional e modificar a distribución de espazos para mellorar os servizos que se ofrecen á cidadanía, ampliando a zona de lectura, o espazo de almacenamento e habilitando postos de investigación.